O Palmeiras hoxe vive unha realidade financeira que permite soñar alto. Mas a xente sabe que cada movimento é calculado como unha partida de xadrez pelo noso profesor Abel Ferreira. O geliño é aquele ponta direita clásico, finalizador, que chega na liña de fundo con unha facilidade absurda e teñe un drible curto que desmonta cualquier defesa. Mas aí você me pregunta, faz sentido tracer o eliño agora sendo que a xente xa teño Alan Elías e o John Arias arrebentando nas pontas? É aí que entra a malandraxen do mercado familia palmeirense. Existe unha conversa fortísima de que o Newcastle da Inglaterra debe chegar con unha proposta pesada, na casa dos 280 millóns de reais pelo Alan Elías. Se ese camiñón de diñeiro estacionar na Barra Funda, o Palmeiras precisa de unha reposición inmediata e de altísimo nivel. Tracer o eliño sería unha xogada de mestre, porque ele xa está maduro, ten 25 anos, e coñece ben o estilo de xogo intenso que o Abel gosta. Eu dei unha ollada profunda nos números dele no SofaScore, e a parada é seria. O moleque teve unha media de participación en gols de 50% nos últimos 8 xogos. Iso é moita coisa para un xogador que atúa pelos lados do campo. Ele pisa na área, bate penalti con unha frieza de veterano, e teñe un acerto de drible de 65%. É o tipo de xogador que incendeia o Allianz Parque e faz a arquibancada explodir. Mas segura a ansiedade aí, que eu xa vou detallar como o Anderson Barros está conducindo a negociación pelo Danilo e pelo Nino. Mas antes vamos falar de quen xa é noso e está dando que falar. No último domingo, tivemos unha noticia que deixou todo o mundo con o corazón na man. O noso lateral Joaquín Piquerés saiu de campo machucado na partida do Uruguai contra a Inglaterra. Naquele momento o clima foi de velorio. Parecía que a lesão era gravísima, daquelas de tirar o xogador da Copa do Mundo que está chegando. Mas calma, respira fundo familia palmeirense. O papo que ven da selección uruguaya e do noso departamento médico é que o susto foi maior que o problema real. Ao que tudo indica, foi apenas unha torzón xata, e o Piquerez xa está voltando para o Brasil para ser reavaliado na Academia de Futebol. É claro que o mental do atleta fica avalado. Afinal, disputar unha Copa do Mundo é o auxe da carreira de cualquier xogador. Mas o noso núcleo de saúde e performance é o mellor do continente e vai deixar o uruguayo tinindo en poucas semanas. E sabe o que iso significa na práctica? Que o Artur Gabriel vai gañar os minutos que tanto merece. Eu sou suspeito para falar, porque eu bato na tecla da base desde sempre. Para min, a base do Palmeiras é a mellor das Américas e non ten discusión. A xente ve xogadores saindo daqui para brillar no mundo inteiro, e o Artur Gabriel é a bola da vez. O moleque está jogando moita bola e teñe unha personalidade que parece que xa ten 10 anos de profesional. O Abel Ferreira sabe que pode contar con ele para suprir a ausencia do Piquerez, con a mesma intensidade defensiva e aquele apoio cirúrgico no ataque. Vese pode. A xente perde un dos mellores laterais do continente e teñe unha joia da casa pronta para asumir a bronca sen deixar o nivel cair. Iso é planexamento. Iso é Palmeiras de 2026. Mas me dis aí nos comentarios, você confía no Artur Gabriel para ser o dono da lateral esquerda en cuanto o Piquerés se recupera? Ou você acha que o Abel debería improvisar o Jefté por ali? Quero saber a opinión de vocés, porque aquí o papo é de torcedor para torcedor. Agora, presta atención aquí que o asunto é Copa do Brasil. O sorteio definiu que vamos enfrentar o Jacuipense da Bahía. A principio, o xogo de volta sería lá na casa deles, mas a noticia quente é que eles venderan o mando de campo. No inicio, todo mundo achou que o xogo viría aquí para São Paulo, o que sería unha vantaxe en logística absurda para o Verdão. Mas ao que tudo indica, a partida vai rolar lá no Estadio do Café, en Londrina, no Paraná. Iso debe acontecer na semana de 13 de maio. Na moral, para o Palmeiras é excelente de cualquier xeito. A torcida palmeirense no Paraná é gigantesca, e o estadio vai virar un pequeno Allianz Parque. O objetivo é matar o confronto xa no xogo de ida aquí en casa mañá, quer dizer, no xogo que teremos en breve aquí no noso Caldeirão, para chegar en Londrina como a clasificación encamiñada e poder testar outras crías da Academia. Temos xogadores como o Luigi, o Riquelme Filippi e o Alan Elias que peden pasaxen, e a Copa do Brasil é o escenario perfeito para dar rodaxen para esa molecada. O Abel Ferreira é mestre en xerir eses minutos e manter todo o mundo motivado. Por falar en motivación e preparación, você non imagina como está o clima na Academia de Futebol para o xogo de amañá contra o Gremio pelo Campeonato Brasileiro. Papo serio agora, familia palmeirense. Amañá, quinta-feira, día 2 de abril, o Allianz Parque vai ferver. É xogo de Campeonato Brasileiro, é xogo de 6 pontos e a xente precisa desa vitoria para continuar no topo da tabela. A preparación foi intensa durante toda a semana. O Abel Ferreira fexou os treinos, mas a información que chega é que ele está preparando unha estrategia para sufocar o Gremio desde o primeiro minuto. A forza da nosa casa é inegável e o manto albiverde pesa demais en noites de quinta-feira. Precisamos somar eses 3 pontos para dar tranquilidade ao elenco
principalmente con ese calendario insano que temos pela frente. Ya vou te contar sobre a situación clínica do Vitor Roque e si ele vai para o xogo, mas antes olla esa situación do Jon Arias. O colombiano é un monstro, joga demais, mas a preocupación con o desgaste físico dele é real. O cara non teve ferias, saiu do Fluminense depois do Supermundial, foi para o Wolverhampton na Inglaterra, voltou para o Palmeiras e aínda defende a seleção da Colombia. O núcleo de saúde e performance está monitorando cada paso dele, porque non podemos perder un ativo dese nivel por lesán de sobrecarga. O Abel é moito cuidadoso con iso, e pode ser que ele comece no banco a mañá para entrar no segundo tempo e decidir a partida. É aquela historia. Mellor ter o Arias inteiro por 45 minutos do que perder o xogador por 3 meses. E por falar en retorno, a torcida non para de preguntar: e o Vitor Roque? E o Pauliño? Calma que eu teño a actualización completa. O Vitor Roque aínda está facendo un traballo separado, un cronograma especial que envolve non só a parte física, mas tamén o núcleo de psicoloxía. O garoto sofreu moito con as expectativas e as críticas no pasado, e o Palmeiras está blindando o xogador para que ele volte a ser aquele fenómeno que a xente coñece. A meta é que ele estexa disponível para o xogo de amañá contra o Gremio, mas non espere ele xogando os 90 minutos. O plano é unha volta gradual. Ele debe entrar no decorrer do segundo tempo para sentir o ritmo de xogo e gañar confianza. Ele é un dos favoritos para ser convocado pelo Ancelotti para a Copa do Mundo, e o Palmeiras teñe un cuidado redobrado con ele. Ya o Pauliño está na fase final de transición. É unha alegría inmensa ver o Pauliño quase pronto para estrear e honrar o manto albiverde. Se a algúns días a xanse dele xogar era de 50%, hoxe eu te garanto que ele xa ten condições de suportar pelo menos metade de un tempo en alta intensidade. O Pauliño é un xogador de selezo, un cara que muda o patamar de cualquier time, e ter ele e o Vitor Roque voltando ao mesmo tempo é un reforzo de peso que neñún outro clube no Brasil ten. Imagina o ataque con Pauliño, Vitor Roque e Jon Arias. É para deixar cualquier defensa adversaria desesperada. Mas voltando ao mercado da bola, porque eu sei que vocês gostan e do vaivén das contratações. O Anderson Barros deu unha entrevista hoxe no programa Bola da Vez da ESPN e foi moito liso nas respostas, como sempre. Mas quen coñece o director sabe ler as entreliñas. Ele confirmou que o Palmeiras monitora o Danilo, mas non quis cravar nada. Só que a realidade é a seguinte: o Botafogo está pasando por unha crise financeira brava e vai precisar vender seus principais ativos. O Danilo é a joia da coroa deles e o Palmeiras ten o diñeiro e o proxecto esportivo para atrair o xogador. Sería o retorno de un dos grandes mediocampistas da nosa historia recente. Un cara que coñece a academia de futebol como a palma da man. E ten o caso do Nino tamén. A diretoría tentou despistar. A Leila Pereira dice que non tiña nada. Mas o Barros acabou soltando que a negociación pode sin acontecer. A información exclusiva que a xente ten é que o Palmeiras já está con un precontrato engatillado con o Nino. Ele só non vense a aparecer unha proposta astronómica da Europa, con un salario 50% maior do que o Palmeiras ofreceu, o que é moito difícil de acontecer hoxe en día. O Nino segaría para formar unha saga de seleção ao lado do Gustavo Gómez e do Murilo. Vese pode a apelación que sería ese sistema defensivo. Na moral, familia palmeirense, o planexamento para 2026 está sendo executado con unha perfeición cirúrgica. O Palmeiras errou en algunhas contrataciones no ano pasado, como o Facundo Torres e o Emi Martínez, que non entregaran o esperado pelo investimento feito. Mas o clube aprendeu con os erros. Agora a estrategia é focar en xogadores que chegan para ser titulares absolutos ou xovens con potencial de revenda absurdo. O Eliño se encaixa perfeitamente nese perfil se o Alan Elias for mesmo para o Newcastle. E se a xente conseguir fexar o Danilo e o Nino, o time do Abel Ferreira vira unha selección mundial. É por iso que eu digo que a xente ten que ter paciencia e confiar no proceso. O Abel é o capitán dese navío, e ele sabe exactamente para onde estamos indo. A mañá contra o Gremio é o primeiro paso de unha secuencia decisiva no campeonato brasileiro, e a xente precisa que a torcida xogue xunto. O Allianz Parque ten que ser un inferno para os adversarios. A análise táctica para o xogo de amañá mostra que o Gremio ven fexadiño, tentando explorar os contraataques con velocidade. É aí que a nosa defensa precisa estar atenta. O Bruno Fuchs e o Murilo deben ser os titulares na zaga, con o Kelvin e o Arthur Gabriel nas alas. No medio, o Marlon Freitas e o Lucas Evangelista están dando unha sustentación incrível, permitindo que o Andreas Pereira teña liberdade para criar as xogadas. O Andreas é o cerebro dese time, cada pase dele é unha pintura. E na frente, se o Pauliño e o Vitor Roque aínda non comezaren xogando, temos o Flaco López que vive unha fase iluminada, e o Ramón Sosa que é un trator pelos lados do campo. O elenco do Palmeiras en 2026 é, sen dúbida, o máis equilibrado e talentoso da era Abel Ferreira. A xente non depende máis de un ou dois xogadores, a xente teñe un grupo onde cualquer un que entra manteñe o nivel lá no alto.
Vese pode a tranquilidade que é ter un banco con xogadores como Mauricio e o Emiliano Martínez prontos para mudar o xogo. Eu quero propor un exercicio para vocés aquí nos comentarios. Se você fose Abel Ferrer de KT e tivese todo o mundo a disposición, cual sería o seu time titular para a secuencia da temporada? Você xogaría con o Nino e o Gustavo Gómez na zaga? O Danilo voltaría para ser o dono do medio campo? E no ataque, quen serían os seus tres titulares entre tantas opções de peso? É unha dor de cabeza boa que o noso profesor ten, mas eu quero saber a visão da arquibancada. A xente que sofre, que vibra e que grita o nome deses caras teñe unha percepción única do que funciona en campo. O ton aquí é de conversa de bar porque palmeirenses entenden o ollar. A xente sabe cando o xogador está con sangue nos ollos e cando ele está honrando o manto albiverde con toda a alma. E ese elenco de 2026 que en 6 me pasa unha confianza que a muito tempo eu non sentía. Voltando a falar do Eliño, para a xente encerrar esa análise de mercado, o valor dele é de aproximadamente 6 millóns de euros. Se você comparar con o valor de mercado do Alan Elias, que é de 16 millóns de euros, a conta fecha moito ben para o Palmeiras. A xente vende unha promesa por un valor astronómico, e tras un xogador pronto, con números probados en unha liga competitiva, e aínda sobra diñeiro para reforzar outras carencias do elenco. É así que o Palmeiras se mantén no topo, sendo intelixente e frío nas negociações. O Anderson Barros pode ser criticado por moitos pela demora en asir, mas cando ele age, ele costuma ser certeiro. O caso do John Arias foi asín, ninguén acreditaba, e o cara hoxe é fundamental no noso esquema. O Palmeiras hoxe é unha vitrine mundial. Xogadores da Europa queren vir para cá, porque saben que aquí van brigar por títulos, ter unha estrutura de primeiro mundo e visibilidade para as súas seleccións nacionais. Familia palmeirense, amañá eu estarei lá no Allianz Parque, acompañando cada detalle dese xogo contra o Gremio e trasendo todas as informações para vocés. A expectativa é de casa xeia, máis de 40.000 voces empurrando o Verdán para máis unha vitoria no campeonato brasileiro. Non se esquezan que o xogo é ás 21h30 e a cobertura aquí no canal vai ser completa. Vamos ficar de ollo na lista de relacionados para ver se o nome do Vitor Roque e do Pauliño aparecen, porque se eles foren para o banco, o estadio vai abaixo cando eles comezaren o aquecimento. E o Palmeiras camiñando firme para máis un ano de glorias, e eu fico moito feliz de poder compartillar tudo iso con vocés. Se você chegou até aquí, é porque você é palmeirense de verdade, e valoriza a información de cualidade, sen enrolazón e con a paixón que só a xente ten. Quero agradecer do fundo do meu corazón a cada un de vocés que faz parte desta comunidade maravillosa do canal Meu Palestra News. Cando eu comecei ese proxecto, era apenas un soño de falar sobre o meu time do corazón, e hoxe somos millares de voces unidas pelo Palmeiras. O crecimento dese canal é o reflexo da forza da nosa torcida. Cada comentario, cada compartillamento e cada debate saudável que a xente faz aquí fortalece o noso sentimento pelo albiverde. Moito obrigado por estaren comigo en cada vídeo, en cada noticia, sella nas vitorias ou nos momentos de desafío. Vos xa o combustível para eu continuar trasendo as mellores análises e as informações de bastidores que ninguén máis tras. Se você aínda non é inscrito, non perde tempo, clica aí no botón e veña a facer parte da familia Palmeiras aquí no canal. Ative o siniño para non perder neñuma actualización, porque o mercado da bola non para e o Palmeiras estáse movimentando rápido. Deixe seu like para fortalecer o noso traballo e espallar esa mensaxe para máis palmeirenses espallados pelo mundo. Un forte abrazo a todos, fiquen con Deus, e vamos xuntos torcer por máis unha vitoria amañá no Allianz Parque. Avante Palestra!